Registros em áudio, Jornadas das Letras Galegas 2018, em homenagem a Maria Vitória Moreno. Realização: Programa de Estudos Galegos, PROEG. Evento realizado na UERJ, Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Patrocínio: Xunta de Galícia. Mais informações sobre as falas nas descrições de cada link. Bom, para ir introducindo, vedes que nesta mesa vamos a falar de mulleres e de literatura galega, de Galicia e de mulleres. Este ano, como introducía a profesora Claudia o primeiro día, as Jornadas das Letras Galegas son dedicadas a María Victoria Moreno, unha muller, como comentaremos mañán tamén. As mulleres, infelizmente, como en todos os lugares, non tiveron a visibilidade que quereríamos, e de fato celebrase o Día das Letras Galegas, a Semana das Letras Galegas, desde o ano 63. Desde o ano 63, todos os anos temos un autor homenaxeado. María Victoria Moreno é a cuarta muller que recebe unha homenaxe, vale? En todos esos anos. Eu vou falar un pouco, vou introducir, na verdade, o tema do feminismo e da escrita feita por mulleres en Galicia. É un tema que nos gustaría desenvolver máis dende o PROEG no futuro. O ano pasado fixemos un curso que eu leccionei na UFI sobre precisamente eso, as mulleres escritoras en Galicia. Pensamos que sería interesante traelo tamén para aquí, para o ERJ, para quen estivese interesado. Entón, hoxe o que vou facer é tentar abrir un pouco o vosso apetite. De acordo? Vamos a falar moi brevemente. Tiña 15 minutos, os 15 minutos da hora xa pasaron. Entón, vou falar moi rapidamente e deixar o tempo para as miñas compañeiras. A miña fala, se en algún momento podemos ver o PowerPoint, sobre María Xosé Queizán e o movemento feminista en Galicia. Quería comentar un nome, ese nome de María Xosé Queizán. Normalmente, cando pensamos en mulleres e pensamos en Galicia, se coñecemos algo da cultura galega, nos vai a vir á mente o nome de Rosalía de Castro. Rosalía de Castro é a figura fundacional da nosa literatura, é unha muller. E despois temos todos esos relatos que nos falan da importancia das mulleres galegas e que teñen todo a ver co que falábamos na mesa anterior, coa cuestión da emigración. Sempre se fala de Galicia como un matriarcado. Cando se discutía na España o voto femenino, se chegaba a dicir nas noticias de xornais que as mulleres non deberían votar, excepto as mulleres galegas, porque tiñan unhas características propias. Cales eran esas características? Que en Galicia se conquistou o dereito á propiedade da terra, polo tanto, todo pequeno campesiño é propietario, ainda que sexa dunha porción pequena de terra, mas é propietario. E dentro desas familias os homes se emigraban. Entón, quen quedaba? Unha muller propietaria, unha muller que tiña que negociar, que tiña que vender, que tiña que traballar a terra e xestionala. Polo tanto, as mulleres galegas gañaron esa fama de mulleres que merecían poder, por exemplo, escoller os seus representantes políticos. Vou vos a ler un trexo de un libro publicado en 1904. 1904 nin siquiera tiña comezado o debate polo voto femenino, e dicía Paulo Rovira no libro El campesino gallego, decía: lo que más vale en Galicia es la mujer. Será por la participación activa que toma en los trabajos, por lo común reservados al sexo fuerte, será por lo que fuera, pero es cierto que la mujer gallega, sobre todo en las clases rurales, es el alma del hogar. Sobre ella pesa el trabajo más rudo de la faena agrícola,
el fuego que delata el humo del hogar, ella lo enciende. Las tierras que rodean la vivienda, ella las cava. El ganado que pasta en las praderas, ella lo apacienta. El grano almacenado en el hórreo, ella lo portó sobre su cabeza. Y lo mismo los racimos que colman el lagar, y el tojo que forma la cama de los establos, las patatas destinadas para el pote en un rincón de la lareira. O sea, a muller era todo, era todo. Dicía tamén unha socióloga inglesa que fixo un estudo tamén, este era do ano 1904. Esta muller foi a Galicia no ano 1909 e dicía: as mulleres traballan os campos, as mulleres tiran dos carros, as mulleres plantan as sementes, todo, en resumo, o fan as mulleres. Pero onde están os homes? Foron buscar fortuna ao outro lado do Atlántico. O que comentábamos, non? Que precisamente por esa necesidade de migración as mulleres ficaban soas, entón as mulleres facían realmente o papel dos homes. Iso foi o que fixo que o imaginario popular falase dun matriarcado galego. Vale, continuo falando. Iso, que falasen de un certo matriarcado galego, que ademais foi máis impulsado aínda pola idea de que a nosa primeira escritora, a fundadora da literatura galega, fose unha muller. Non vamos a entrar en ese debate hoxe, mas hoxe en día esa idea de matriarcado está completamente, bueno, non sei, poderíamos entrar en debate, Dayan está agora mesmo pesquisando sobre iso, mas realmente as mulleres non eran tan respeitadas, de acordo? É como unha fachada que se di as mulleres sí que son moi importantes, mas de facto continuábanse desprezando de algún modo. Ademais, para crear esa imaxe colectiva dentro da España das peculiaridades e da forza da muller galega, a iso axudou a que as tres figuras que podemos denominar protofeministas en todo o territorio español, as máis coñecidas, estou falando en todo o territorio español do século XIX, son tres mulleres galegas, de acordo? Son Concepción Arenal, Emilia Pardo Bazán e Rosalía de Castro, que foron as primeiras que reivindicaron o acceso á educación das mulleres. Foron as únicas que dentro de todo, repito, o ámbito estatal, eran tres mulleres galegas, o que continuou afianzando ese pensamento da diferenciación da muller galega. A pesar de toda esa idea, todo ese imaginario, o feminismo en Galicia chegou de xeito moi tardío. Só foi a partir a finais da década de 70 cando podemos falar dun movemento feminista relativamente articulado, de acordo? Vamos a ver porque son situacións históricas e ten moito a ver con a dictadura fascista que engoliu 40 anos de progreso do noso país. Entón, já está passando. Perfeito. Você quer que a gente passe? Perfeito, iso, vou falar moi rápido, xa comí media hora. Só falar vos desas... Non dá para ler para ler, né? Não, vale. Falando. Só bota para isso. Eu tinha colocado para apresentação. Do começo, Concepción Arenal, a que vos falaba, foi unha diplomada en Dereito, xornalista, poeta, autora dramática de zarzuela, primeira muller a asistir na universidade en todo o Estado español. Foi a primeira muller en asistir á universidade. Como imaginades que entrou ela na universidade? Como non podía ser de outro xeito, vestida de home. Xa Concepción Arenal, no seu libro La mujer del porvenir, Concepción Arenal ademais é unha figura interesantísima porque ela era visitadora de prisións femeninas, loitaba por os dereitos incluso das mulleres presas, da educación da muller, escribía en 1861 en La mujer del porvenir. Falamos de protofeminismo, mas non sei o que considerades vos desta fala. Di: es un error grave y de los más perjudiciales inculcar a la mujer que su misión única es la de esposa y madre. Equivale a decirle que por sí no puede ser nada y aniquilar en ella su yo moral e intelectual. No creemos que puedan fijarse límites a la aptitud de la mujer.
ni excluirla a priori de ninguna profesión. Increíble, non? Somos todos fans a partir de ahora de Concepción Arenal, século XIX. Emilia Pardo Bazán, o maior exponente do naturalismo español, escritora en lingua castelá, intelectual, xornalista, crítica literaria, narradora e regionalista galega. Poderíamos entrar en un longo debate sobre iso, mas a verdade é que é unha das fundadoras da Real Academia Galega. Foi a primeira muller en presidir a sección de literatura do Ateneo de Madrid, era unha muller moi respetada intelectualmente nos círculos intelectuais de Madrid na época, de acordo? Consellera de Instrucción Pública, a primeira muller catedrática de literatura contemporánea, e foi unha das que máis mostrou na palestra a situación de precariedade na que se vían as mulleres. E despois temos, como non, a Rosalía de Castro, da que non nos cansaremos de falar nunca. Rosalía de Castro foi unha das primeiras tamén en falar dos dereitos da muller na literatura española, porque Rosalía de Castro coñecémola como grande autora e fundadora da literatura galega, mas tamén unha das grandes do romanticismo español. No seu libro La hija del mar, en 1856, dicía: todavía, e xa implica unha vontade de futuro, todavía non, mas chegará un momento. Todavía no le es permitido a las mujeres escribir lo que siente, y mucho menos lo que sabe. Implica que ahora vai chegar e que sabemos moitas cousas. E dicía tamén, Rosalía de Castro ten tamén un ensaio que se chama Las literatas, cartas de Eduarda, que di, bueno, non o vou ler porque estou comendo o tempo das compañeras, de acordo? Daquelas que cantan as pombas as flores, todos din que teñen alma de muller, pois eu que nas canto virxe da paloma de que alterei. Inicio do libro Follas Novas, segundo libro en galego, publicado por Rosalía de Castro, que nos indica que ela renega dos temas propios femeninos. Se o século XIX foi o século da reivindicación dos dereitos da muller, o século XX en Galicia vai ser o século da formación. Desde o inicio, xa en 1901, se inaugura a Universidade de Santiago, aparece a primeira licenciada na Universidade de Santiago e entrará un duro debate sobre se as mulleres deben ser formadas ou non. Esta situación, a situación da muller vai a mellorar moitísimo a partir da Segunda República Española, coa institución libre de enseñanza, coa asociacionismo obreiro. Temos ademais unha greve que é a greve das tabaqueiras da Coruña, que foi a greve máis importante dese período, feita por mulleres gracias ao asociacionismo e ao sindicalismo das mulleres, que se viu moi reforzado durante a época republicana, de acordo? E durante a época republicana é curioso, porque primeiro se lles deu a posibilidade ás mulleres de ser electas e só despois de elexir, de acordo? Entón, por exemplo, cando se decidía o voto femenino xa tiñamos deputadas mulleres, de acordo? Porque se pensaba que as que estaban formadas valían porque eran excepcionais, mas que o común das mulleres non servía para nada, non? Agrupacións, e daqui damos un salto xa, temos que ter en conta que tamén, por exemplo, na Segunda República se tiveron outras grandes conquistas, como, por exemplo, o casamento laico, a opción ao divorcio en igualdade de condicións, cousas impensables nos anos 80 en España. Despois, que pasou co franquismo? O franquismo, a muller tiña que ter unha tutela do marido, pai, en don do padre, non podía sair só á rúa, non podía ir á igrexa sen a cabeza cuberta, que dicimos, ai, os árabes, como son, de tal. Ano 75, en España, en toda España, as mulleres o domingo co cabelo tapado. Non podían facer iso, non podían abrir unha compra no banco, non podían comprar, non podían, entendedes, un monte de cousas. Entón, ata a morte do dictador, ano 1975, esa situación estivo moi estancada. Mas xa, a finais dos anos 60, principios dos 70, comenzaban a entrar algúns libros clandestinos, comenzaban a moverse outras ideas. Daí, temos moitas agrupacións feministas nos anos 70 e 80, a Asociación Galega da Muller, que publicou unha revista moi importante que se chamaba Andaina a partir do ano 82, de debate feminista, a Asociación Democrática da Muller Galega, a Coordenadora Galega de Asociacións Legais da Muller, as Feministas Independentistas Galegas, que van a facer outras dúas revistas. Estas revistas, tanto Andaina como a Saia e a Festa da Palabra Silenciada, da que vou a falar con máis
están disponibles online. Hai algunhas, como a Festa da Palabra, que continúan até hoxe, mas temos os primeiros anos, os primeiros 20 anos, todo público e accesible. Entón, vedes aí os primeiros movimentos, reclamación do aborto, da educación, Asociación Galega de Mulleres, o seu símbolo aí, a utilización do estilo de Castelao para a reivindicación feminista, que é unha cousa na que non vou entrar, mas que daría para un grande debate, e falar desta figura central que foi María Xosé Queizán. María Xosé Queizán é unha muller que hoxe en día non está dentro da Real Academia Galega, que parece que está un pouco aparte deses círculos realmente de poder dentro da cultura galega. Foi de adolescente, comezou a publicar en El Pueblo Vigués nos anos 50, participa de diferentes obras de teatro, vai a ser creadora de teatro, directora, vai a crear varias compañías como Teatro Arte e Ensayo, como Teatro da Asociación de Prensa de Vigo, funda e dirixe o Teatro Popular Galego, que é unha compañía que até hoxe é moi prestixiosa, fundará en 1967, é a primeira muller en publicar unha novela despois da Guerra Civil, Aurelia no Buraco, de acordo? É tamén a primeira muller en publicar ensaio feminista, 1977, o primeiro ensaio feminista Muller en Galicia, 1980, Recuperemos as mans, que é un ensaio que está dividido en outros 7 ensaios que teñen como fío conductor a presión das mulleres, tanto no ámbito familiar, tanto no ámbito público como no ámbito privado. Céntrase moito na relación da muller co nacionalismo galego, que era a esquerda que existía en Galicia e que era patriarcal e machista. Iso, recuperemos as mans, seguindo, ademais, definindo moito a tendencia que a caracterizará e que ao mesmo tempo afastará da academia, que é o apoio ao feminismo radical ou ao feminismo da diferencia. Un trecho de Recuperemos as mans, vedes aí a primeira edición. As mulleres organizadas autónomamente somos a forma máis poderosa de reivindicar ao mesmo tempo o cambio das relacións materiais de produción que nos explotan e a desaparición da condición dos homes como machos, que decir, do seu poder, do poder en maiúscula en xeral. Esta é toda a obra, inxente obra de María Xosé Queizán, que é catedrática de literatura galega na Universidade de Vigo, que foi conselleira de educación durante moitísimos anos tamén na cidade de Vigo, productora e presentadora dun programa de radio feminista na Radio Galega durante moitísimos anos, ou seja, a figura, vale, a figura, que ademais foi a fundadora e directora da revista, bueno, saltarme todo isto, a Festa da Palabra Silenciada, que é a primeira revista que comezou a dar voz a todas as mulleres a todas as mulleres galegas que creaban cultura, non só literatura, senón tamén artistas plásticas, senón tamén sociólogas, senón tamén con moitísimos temas, de acordo? Era editada esa revista por FIGA, o Movemento de Mulleres Independentistas Galegas, tiña moitos contidos de arquitectura, de pintura, ciencia, e tamén tiña números monográficos que se dedicaban a figuras a mulleres para crear referentes. Algúns deles, Rosalía de Castro, Francisca Herrera Garrido, Xoana Torre, Emilia Pardo Bazán, Gura Vázquez, María Mariño, de acordo? Esta é a introducción que facía ela de esa revista. Mas non vamos a ler. Se alguén tiver interese en ver este PowerPoint ou algúns dos materiais, que mo pida por email e eu disponibilizo para que o vexades con calma, de acordo? Gracias.